Imos falar nos vindeiros minutos con Manuel Oliveira, presidente da Agrupación Deportiva e de Tempo Libre a Pedrosa. Esta fin de semana, este domingo, marchan a Callón e comeza, como xa é tradición, a tempada de senderismo na asociación. Que tal, presidente? Boas tardes. Hola, boas tardes, Fran. Decía eu, estaba cruzando os dedos por se non salía a comunicación, xa estamos, e a Pedrosa xa está casi en marcha, non? Sí, bueno, a Pedrosa sempre estuvo en marcha. que en descanso son os socios, pero a directiva non descansa. Sigue traballando, facendo cousas. Aunque non se vexan ao exterior, pois seguimos traballando. Manuel, ahora que o dis, me ven á cabeza, cando vos propoñedes unha ruta, mira que propoñedes ruta durante todo o ano, vos traballades antes, ides antes a todas as rutas? Antes de facer calquera ruta, vamos a facelas. De feito, unha que temos agora, como te comentei anteriormente, a Riaño, do 25 ao 26 de outubro, pois bueno, xa estuvamos ali, pois, antes de cober estes incendios, que naquela zona, bueno, xa fixamos as rutas, e xa estábamos mirando no mapa se había afectado as rutas en sí ou non. Os grandes incendios non afectaron a ninguna das rutas que temos previstas. Houve un tramo pequeno, non sei se serán 500 metros ou algo así, que de un incendio pequeno, pois si nos colleron un tramo de unha ruta. Pero bueno, é pouco e faceremos. O sea que nós temos todas as feitas, o sea, por eso nós temos un calendario, que facemos un calendario anualmente das actividades, sacamos en mes de noviembre ou así, se mandan a xente que mandamos a información habitualmente, entre os socios, todo eso, eso, pero como faces con tanta antelación? E para nós poder ir velas antes con tempo, non estar pillados de que temos unha ruta, mira, para o mes facemos unha ruta non sei onde, temos que ir en ese mes a verla para mandar a información 15 días antes, o sea, que non ao irles a ir ver todo isto, pois necesitamos o tempo ese para nós poder organizarnos para ir vendo as rutas que vamos a facer. Bueno, e a primeira non tiña dúbida ninguna e xa fixestes moitas veces, a desta fin de semana, a Callón, por tradición, non? Sí, bueno, esta semana fomos ver o ano pasado, hai 2 anos, hai 3 anos, hai 4 anos, que esta xa temos visto, entonces xa sabemos por onde vai como é. Sí, iremos xa ahora, debe de ser, pois, unos 23 ou 24 anos facendo, entonces, pois, xa ides solos, é dicir, coñeced, poderíais ir cos ollos pechados, pero mellor non facelo, non vayamos tropezar, non? Sí, nada máis. Hai montes que cambian de un día para outro, cos maderistas, os camiños e os montes cambian. Non é todo por carretera, entonces, pues, pero bueno, temos esta medalla, hemos cambiado, hai 2 anos, van a ser terceiro, que en vez de facer a comida en Callón, pois temos ali un autobús, despois da misa, pois colle e nos trae para Horro, e comemos aquí no local da asociación. Como en Horro non se come, non? Non é comemos igual, porque é o mesmo menú, é o mesmo tal, pero aquí nós temos toda a infraestructura, non hai que levar a carpa, non hai que levar as mesas, non hai que montar a carpa ali, porque hai 3 anos nos colleu un día de chuvia para recoller aquelo. Nos poñíamos como así que digamos no mar, que fóramos a bañarnos a playa de Callón, e despois, pues, bueno, é unha finca que é unha das poucas que hai, que é algo llana, pero a salida da finca é en subida, entonces, pues, alquilamos unha furgoneta, ven a furgoneta cargada, ven con un remolque que temos para levar a carpa, levar mesas, levar os bancos e todo eso para sentarse, no remolque, ven moito peso, e para salir nos vemos e nos deseamos, xa nos salimos de milagro, o sea, estamos a punto de ir a chamar ao dueño da finca que nos viene co trator, tirar a furgoneta para salir.
A excursión a Callón esta fin de semana arranca, digamos, a tempada da Pedrosa, pero a primeira excursión, digamos, fora da tradición e do prólogo que é sempre a marcha a Callón, será o día 21, que os marchades de Túneles, neste caso a terceira andaina, e creo, vai ser relaxada, vai ser en plan non competitivo, pero con dúas rutas me parece que alternativas, e creo que ata o día 14 podemos apuntarnos, non? Sí, para a andaina, hasta o día 14 se poden apuntar a xente que queira. En esta xa non hai tampouco límites de plazas porque temos a ruta de aquí, xa é a terceira ano que a facemos, aunque cambiamos alguna parte dela, estamos cambiando de ano, pero hai a principal que é a zona dos túneles, pois solemos pasar por os 4 túneles, o que temos aquí en Morro, un cae aí por encima de Ledoño, outro ya antes de chegar aí ali a Brejua, ali para Farrapa, por ali despois eu de Buedo. Entonces, ese itinerario, pues, temos pouca opción de cambiarla, porque pues, si cambiamos, pues temos máis kilometraje, por moito que cambiamos, pues, temos máis kilometraje, entonces, queremos tampouco que non sea unha cousa pasando dos 15 a 3 kilómetros, e facemos unha opción que é para nenos, para personas que son 9, que realmente son abuelos que veñen cos nenos, e esas van, despois aquí facemos comida, facemos algo de baile, e estamos aquí hasta las 7 da tarde. Como hai que facer para apuntarse? Bueno, mandando un WhatsApp ao teléfono da asociación, que é o 616 120 975, xa desde aí, xa eu digo, o que necesito e todo eso. Decía eu ben, ata o día 14. Ata o día 14, sí. Bueno, pois que se dean prisa. Logo xa falaremos máis adiante. Estes días decías a excursión a Riaño, todo un ano ilusionante para nunca se vos forman, e que me ven a cabeza tamén, tendes que ter os pés en moi cuidadiños despois de cada caminata, imagino, porque estades todo o ano e previamente a tempada tamén preparando as rutas, aparte do calzado axeitado, hai que dar un bo baño de pés cando se chega pola noite, non? Nada, eso xa están acostumbrados, xa están curtidos. Recordo que antiguamente non andaban con zapatos, xa andaban todo o día por un lado, por outros non había coches, non había nada. Os pés xa están curtidos, eso xa están acostumbrados. A Pedrosa, o reducto para os que queren camiñar, queren facer exercicio e queren tamén descubrir paraxes maravillosas que descubrimos tamén con esta asociación que preside Manuel Oliveira, a quien desexamos toda a sorte do mundo para unha nova tempada, na que estamos seguros vai haber xente. Nos decía que para Riaño pois xa teñen moitas solicitudes, así que falaremos desa marcha a Riaño pronto, esta fin de semana a disfrutar, a ver se o tempo acompaña un poquinho, que parece que non haber tanto sol, algo de nubes, pero parece que as choivas do domingo serán somente esa primeira hora da mañá e que despois non acompañarán. A ver se o pronóstico é certo. Manuel, que vallades moita xente, que o pasedes moi ben. Grazas. Sí, moi ben. Pois, tamén dicir que entre das andanas e a de Riaño, pois temos unha na Ribeira Sacra, o sea que non seguimos estando aí intermedias, entre o día 15 de septiembre e o 29 ou 25 de outubro temos por medio a la población que por lado outubro temos outra caminata na Ribeira Sacra. Pois estaremos pendentes e o comentaremos aquí, se te parece, presidente, en Radio Culleredo. Grazas, un saúdo, boa fin de semana. Igualmente. Unha aperta.